Boas tardes de novo. Vou a dirixir unhas palabras ao señor Agustín Bahamonde. San Lucas 5:32. Non veño aquí a chamar os xustos. No Partido Popular non hai moitos. Pero si veño a chamar os pecadores para que se arrepintan. No voso concepto que vos decía aquí é pecado. Debería arrepentirse. E se quere arrepentirse e coñecer a discografía de Sinestro Total, eu estou absolutamente... Señor Fajardo, eu pregunto, que se punto xa se discutiu? Bueno, no, vamos a ver, señor Fajardo, do que vostede está a falar xa formou parte da orde do día anterior e, polo tanto, señor Fajardo, eu decido a moderación deste pleno. Faga o favor. Me parece moi ben se vostede abandona a tribuna, doi entrada ao representante. Vostede ten que falar. Vou decidir do que non pode falar. Señor Fajardo, vou ter que chamar a orde. Señor Fajardo, vou non chamar a orde. Faga o favor. Podo falar? Non, non, se vostede decide que se marcha da tribuna, non, non, así que falo, non ten que falar. Pero o que ten que falar, que se non, o único que lle digo... Xa perdí a fora. Bueno, o único que lle digo que se centre na cuestión é que se non ten que chamar a orde na abandona a tribuna. Estaba tratando de explicar, xa non sei onde estaba, estaba tratando de explicar de que era unha cuestión fundamental e que seguramente da música non saberá moito, pero de siniestros sí. Para o noso grupo, o que se debate aquí hoxe é un tema absolutamente importante, trascendente, pero que non pode ter posicións absolutistas. Non se pode estar en un lado e no outro. Nos creemos que neste momento hai unha situación complexa. E a situación complexa é que a Comisión Europea de Pesca acaba de plantexar unha prórroga de 4 anos para permitir este tipo de artes. E o que noso grupo defende é que durante estes 4 anos ten que facerse un traballo. Primeiro, de zonificación daqueles sitios onde se pode ou non utilizar estas artes de pesca. Segundo, que pasa coas especies que non son obxectivo? Para aí é necesario un estudio de como afecta as especies non obxectivo. Pero tamén é necesario facer un estudio de como utilizar o esforzo que ten posibilidade a nosa flota para utilizar métodos menos lesivos. E como, por exemplo, unha flota como artesanal que é capaz de empregar o 25% pode recoller parte destes traballadores. Porque nos queremos discriminación positiva coa flota artesanal. O que creemos é que ese é o modelo de pesca que dará sustentabilidade ao noso mar. Pero tamén que dará emprego ao noso futuro. O que sí que non podemos estar de acordo é que se condene a día de hoxe a eses 300 barcos e eses máis de 1000 pescadores galegos, porque non todos os tripulantes son pescadores galegos, a o desemprego. E por iso creemos que é necesario unha posición dialogante que faga convivir as dúas posturas que están en discusión. A postura da empregabilidade e do valor engadido neste sector e a postura do medio ambiente e da conservación. Porque solamente a conservación garantirá que eses pescadores podan seguir pescando. E por iso a nosa proposta é clara e evidente. Estamos de acordo na prórroga, pero queremos que non se pode deixar pasar a prórroga para tomar decisión similar ou non similar, sino para traballar nos estudios científicos que avalíen de forma clara e contundente en que suelos, en que profundidades, en que fondos mariños se pode utilizar e que non, e en cuáles non se pode utilizar. Pero, sobre todo, para avaliar como podemos utilizar os nosos recursos, a nosa capacidade de pesca, para utilizar esa capacidade en outro tipo de pesquerías de maior valor engadido ou outro tipo de pesquerías máis hostiles. Por iso, a nosa proposta ten que ver coa necesidade de negociación en este tema, coa necesidade de traballar para acadar unha solución para o conxunto da flota, pero, sobre todo, para como utilizamos a nosa presencia na Unión Europea para definir unha nova política pesqueira. E a nova política pesqueira vai pola discriminación positiva a favor da flota tradicional. Esa que é a que verdadeiramente paga o pato de todas as decisións da Unión Europea. E, nese sentido, defendemos a necesidade de traspasar
capacidades de pesca, capacidades de empleabilidad a nuestro sector artesanal y a nuestra flota artesanal. Más nada, y me retiro lamentando que desde la presidencia se decida lo que puede un o no decir. Creo que tengo bastante paciencia con vosotros, pero lo que tengo que decirle es que o primero que tengo que respetar, o primero que tengo que respetar es las decisiones de esta presidencia, moderando, lle gusten o no, lle convengan o no. Y a próxima, o se lle desee volver a tribuna. Pero puedo decirle que a próxima vez que tenga usted esta actitud, no vuelve a tribuna, el único que vaya a ganar es una chamada a orden. Por lo tanto, vamos a continuar con tranquilidad de orden del día, que estamos a rematar xa a jornada de hoxe, e vou lle dar a palabra ao Grupo Parlamentario Socialista do señor Valeroso. Ten vostede a palabra. Moitas gracias.